Vedes esta maravilla maravillosa, chamase espiño blanco. É un tipo de arbusto que ten unhas raíces bastante fuertes e que se dan perfectamente en terrenos que non teñan apenas nutrientes e que estean moi compactos. Entonces antes era moi usado para facer as delimitacións da leira e do monte, logo como se fora un marco. Tamén se usa como porta inxerto, para facer inxertos de frutales. E antiguamente usábanse as flores, que florece agora solo en abril, úsase para problemas cardíacos, así como para taquicardias e cousas así. Os 3 ou 4 primeiros días, cando abre as flores, bota un aroma moi intenso que enamora aquí no monte e cheira moi parecido ao sabujeiro, á flor do sauco. E despois, cando en nada, en 3 ou 4 días, cando as flores xa están eixadas e lle empezan a caer así os pétalos, todo isto son pétalos deste que teño aquí arriba, así xa non cheira. Hai que aproveitar para resendelo cando as flores están recién abertas, porque despois maduras non cheiran xa.